arquitectónico e inmaterial, senón que tamén encarece a vida de todos os galegos. Ademais, fai atractivo para calquera de nós acceder ao aluguer dun piso en bo estado. Realmente é o que queremos? Primeiro, un dos aspectos máis preocupantes do turismo en Galicia é o impacto negativo sobre o noso patrimonio cultural e natural. Poñamos, por exemplo, as pintadas das rochas que podemos atopar na catedral. Isto só non se ciña ao material, senón que tamén chega ao inmaterial, como algo tan preciado como a nosa lingua. A maioría dos galegos que chegan ás nosas terras non nos respetan nin a nós nin a nosa cultura. A imposición do castelán como lingua de fala é unha clara mostra de desconsideración hacia nós como poboación. A maioría de turistas que chegan a Galicia non se integran na nosa realidade, ao contrario, impiden que nós e a nosa lingua nos manteñamos vivos. Ademais de todo isto, tamén alteran profundamente a nosa vida cotiá. Preguntémoslle, por exemplo, aos veciños da Rúa de San Pedro, en Santiago de Compostela, que teñen que estar todos os días aguantando os comportamentos incívicos e ruidosos de todos os peregrinos que chegan. A día de hoxe, este tipo de turismo irrespetuoso coñécese coloquialmente como fodechinchos e caracterízanse por non ter ningún tipo de respeto e por non aportar en nada nin a nós nin ao noso comercio. A día de hoxe, xa temos varios testemunhos como os de Ramón, camareiro nun bar do Dío, unha das zonas máis afectadas. El di que son bastante irrespetuosos, causan ruído, piden unha Coca-Cola e 4 pallas. En segundo lugar, o turismo en Galicia ten un impacto negativo en cuestión na vivenda, especialmente no que se refire ao aumento dos alugueres e as vivendas de longa estadía. Aunque antes era un piso perfecto para calquera de nós, agora convértese en pisos de estación turística. Isto non só causa problemas nos inquilinos, que non encontran a súa vivenda onde establecerse, senón tamén os veciños que teñen que aguantar os seus comportamentos. Cada vez son máis as asociacións de veciños que loitan contra este fenómeno. Poñamos, por exemplo, a asociación @vecinos Zona Centro de Vigo, que xa contan con 500.000 de afiliados. A súa tarefa non é fácil, pero exixen un cambio na legislación. E, ante todo, nada é imposible. Non podemos esquecer os efectos que ten o turismo sobre a economía galega. A nós prométenos millóns de cartos, millóns de restauracións, prométenos de todo, pero realmente, cando vemos a realidade, encontramos un traballo curto, mal pagado e mal funcionante, que impide a calquera familia galega establecer un nivel de vida digno. Isto provoca un risco laboral no sector hosteleiro, desde o que comprende bares, hotéis e todo o demais. Ademais, tamén compre mencionar a sobreexplotación que, a raíz da sobreexplotación dos pisos turísticos, imos presenciado unha deshumanización dos barrios. A que me refiro con isto? Os barrios que antes se baseaban con mercerías, carpinterías, panaderías, agora céntranse solo en tendas de cadeas ao beneficio dos turistas. Donde queda a nosa tradición? Isto non só nos está costando moitos postos de traballo, senón que, ademais, tamén nos está costando os nosos pequenos comercios e a nosa tradición laboral. Estes comercios perden a súa habilidade económica ao non ter un público ao que ofrecer os seus servizos. En conclusión, o turismo en Galicia, a pesar de ser unha fonte importante de ingresos, tamén significa pérdida de identidade, alteración da vida cotiá e efectos no mercado e na vivenda. Tristemente, a día de hoxe, o turismo galego só se basa en números e en beneficios. Donde queda o noso patrimonio, a nosa lingua, a nosa calidade de vida? Que está pasando con todo isto? Con todo isto non teño nada máis que añadir. Moitas grazas. Bos días a todos, eu son Manu e xunto coas miñas compañeiras do Colexio de Sancio de Pontevedra vimos a defender unha idea clara.
O turismo masificado non é un problema para Galicia, senón é unha gran oportunidade. Galicia é unha terra con historia, cultura e unha beleza natural incomparable. Durante séculos, esta rexión foi un destino de peregrinación, un lugar de encontro de culturas e unha referencia turística en España. Pero hoxe nos preguntamos, é realmente un problema que o turismo siga medrando? Ou pola contra, debemos velo como unha gran oportunidade? O turismo masificado non é unha amenaza, senón un motor económico e social que impulsa o desenvolvemento da nosa comunidade. Anos tras anos, milleiros de persoas chegan a Galicia atraídos pola súa comunidade, as súas paisaxes e, por suposto, o grandísimo Camiño de Santiago. En 2024, case medio millón de peregrinos completaron a ruta xacobea, un récord que reflicte o enorme potencial de Galicia como destino turístico. Teño aquí unhas noticias que tamén poden reforzar a nosa postura. Nesta noticia, vese que Rueda, o presidente de Galicia, anuncia que a estrategia de turismo de Galicia invertirá máis de 1 millón de euros. Sinceramente, eu penso que Rueda, isto, se fose perxudicial a nosa comunidade, eu penso que non o faría. Despois temos outra noticia, que Galicia cautiva o interés del turista internacional a través de acciones de promoción en 3 continentes. Isto significa que Galicia está invirtindo máis polo negocio do turismo, porque xa que o turismo hoxe en día penso que está controlado e é máis sostible co medio ambiente. Entón, hoxe vimos aquí a defender a nosa postura, que estamos en contra de que o turismo masificado non é un problema. O sea, é un problema, perdón. Con isto non máis que decir. Gracias. Comezo. Hola a todos, eu son Lina e hoxe vou levar a cabo a refutación a favor de que a masificación turística é un problema en Galicia. Quería comenzar polo primeiro punto que mencionástedes, que foi que ten un impulso económico, mas un modelo económico demasiado centrado no turismo pode chegar a ser problemático. O noso turismo é estacional, con picos altos no verano. O que fora de temporada pode xerar crises económicas. Tamén estes turistas irrespetuosos, chamados fodechinchos, que xa mencionou a miña compañeira Delia, poden levar ao peche de comercios locais. Este foi o caso dun bar en Oleiros, chamado Puerto Martino, que en pleno agosto viuse obrigado a pechar, xa que non obtiña beneficios por culpa de turistas que abusaban dos prezos. Tamén, o ano pasado, o 24 de agosto, El Progreso, un xornal famoso, publica que nun restaurante de Lugo chegan 8 turistas e piden un só menú do día, que son de media uns 13 euros, para todos eles. O primer plato para 4 deles e o segundo para os outros 4. El restaurante sofreu un 87,5 de perdas. Así como neste caso, hai mileiros, exactamente 3.500 establecementos, según a INE, Instituto Nacional de Estadística, víranse obrigados a pechar. Polo tanto, a deixar sen traballo a moitísimas persoas, xa que o peche de comercios locais non só afecta aos donos, senón tamén aos traballadores e ás súas familias. O vosso segundo punto foi que decides que hai un beneficio social, mas eu penso que a chegada masificada de turistas pode levarnos a unha perda de identidade local, xa que imos camiño da globalización. Debido á chegada masificada de turistas a Galicia, algunhas comunidades poden perder a súa identidade cultural ao ter que adaptarse excesivamente ás demandas do mercado turístico, xa que a sobrecarga de actividades dirixidas a turistas
pode desplazar costumes locais ou culturais. Os residentes perden conexión coas súas tradicións. Tamén temos o mal costume de falar con eles en castelán, en vez de coa nosa lingua, o galego, o que provoca aumento do prexuízo lingüístico, e que provoca que cada vez empreguemos menos a nosa lingua, que xa de por sí cada vez falamos menos. A perda da nosa lingua lévanos tamén a perda da nosa rica cultura. Moitas grazas. Bos días, son Alba e hoxe veño a presentar a miña postura sobre que o turismo masificado non é un problema en Galicia. En primeiro lugar, o turismo masivo é un motor económico en Galicia. A chegada de miles de turistas de todas as partes do mundo favorece a unha ampla gama de sectores. Os turistas non só consomen en restaurantes e hotéis, senón que tamén consomen en tendas locais. Isto crea empregos e impulsa a economía da rexión. Nunha comunidade como Galicia, onde moitas áreas enfróntanse a desafíos económicos, o turismo pode ser unha maneira viable para reavivar estas áreas. Bueno, escucha. Claro, pero como tenemos un turismo tan centrado nas cidades... como temos un turismo tan centrado nas nosas cidades, realmente, como vai axudar isto a noso rural? Solo axuda a unha cidade, dúas. Eu penso que se o turismo o tratamos da maneira correcta, moitos povos podían potenciarse, porque, por exemplo, en Galicia hai moitos povos pequenos que son moi bonitos, e se potenciamos o turismo de maneira correcta, podemos facer que sea bo para eles tamén. En segundo lugar, o turismo promove o investimento en infraestructuras. Para atender a unha gran cantidade de turistas, é importante mellorar as estradas, o transporte público. Isto non só beneficia aos turistas, senón que tamén favorece aos residentes de Galicia. Ademais, o turismo contribúe á preservación e á visibilización da nosa cultura. Os turistas están interesados na nosa gastronomía, nas nosas festividades, nas nosas tradicións. Isto non só enriquece aos turistas, senón que tamén favorece a identidade de Galicia e a nosa identidade como galegos. Outro aspecto moi importante é que o turismo pode fomentar a conservación do medio ambiente. Un dos principais motivos polos que se visita a nosa comunidade é por as nosas praias, as nosas montañas, os nosos campos. Perder estes espazos naturais é un problema, pero se grazas ao turismo os conservamos da maneira correcta, poderemos seguir disfrutando deles, tanto os turistas como os galegos. Un aspecto do que eles falaron é sobre as pintadas en diferentes espazos culturais de Galicia. Eu, por exemplo, na nosa cidade, Pontevedra, moitos lugares emblemáticos están pintados, pero non solamente por turistas, tamén por xente da nosa cidade que son galegos como a nós, o que pasa é que non danse conta da importancia que ten eso para a nosa cultura. Outro aspecto do que quería falar é que moitas familias galegas viven do turismo. Por exemplo, en Galicia hai moitos furanchos, hai moitos restaurantes familiares. E estas persoas, sen que o turismo seguise existindo, quedaríanse sen traballo e vendíanse afectadas pola pérdida tan grande de diñeiro que iso suporía para eles. Ademais, outro aspecto do que quería falar é que alquilar pisos en Galicia para os turistas é algo favorecedor para nós. Evidentemente, cantos máis pisos se alquilen e máis persoas podan vir a visitar aos nosos povos e cidades, máis diñeiro ganaremos como comunidade, e isto podemos usalo para mellorar os espazos naturais, para invertilo en cousas que favorezan as persoas da nosa rexión. Antes de que comece a segunda refutadora, gustaríame pedirle ao público que por favor non interveña no debate.
ni nas preguntas, etc. Vale. Está, o sea, quero dicir, aparece no regulamento, bueno, ao final, quero dicir, o debate vos. Gustaríame comezar por mencionar o vosso punto que dixestedes que a chegada da masividade de turistas fomenta ao medio ambiente. Isto é falso, por tres motivos. A chegada masificada de turistas provoca a degradación do patrimonio natural, destrucción do patrimonio arquitectónico e destrucción da paisaxe rural. Comezo pola degradación do patrimonio natural. Un claro exemplo son as Illas Cíes, reserva natural, que víronse afectadas polo aumento de visitantes que provocou a sobreexplotación do seu espazo, alterou o seu frágil ecosistema, afectou a súa fauna e flora e, sobre todo, a acumulación de residuos, provocando danos irreversibles. Ata o punto que tivo que imporse no ano 2002 unha lei para preservala e unha serie de multas aos que afectaran a reserva. A masificación turística, como xa podedes ver, non é nada novo. Segundo punto, a destrucción do patrimonio arquitectónico. A construción de infraestructuras turísticas sen unha previa planeación pode pôr en perigo a conservación de edificios históricos como castelos, monasteiros, como en Sanxenxo, que destrozouse a fronte marítima coas súas casiñas de pescadores abandonadas á praia do Silgar, por chalés e despois por pisos de altura. Temos tamén outros exemplos provocados pola chegada excesiva de turistas, como as pintadas nas rochas da Catedral e na Praza do Obradoiro en Santiago, como xa mencionou a miña compañeira Delia. E vos dixestedes que en Pontevedra non houberon danos. Falso. O casco histórico de Pontevedra, que se viu afectado polo maltrato a edificacións antigas, como o uso indebido de fachadas e o impacto de turistas en áreas moi frecuentadas. Estáselle faltando ao respeto ao noso patrimonio, provocando danos irreversibles. Como podedes justificar isto? Terceiro punto, destrucción da paisaxe rural. Nalgúnas zonas rurais galegas, a expansión do turismo supuso a modificación da paisaxe natural e agrícola. As construcións desmedidas, a urbanización ou a creación de rutas turísticas sen un control adecuado afectaron tanto a paisaxe como as formas de vida tradicionais. Gustaríame tamén mencionar que vos dixestedes de que a masificación turística favorece ao aluguer de edificios, pero é todo o contrario. A masificación turística provoca a deshumanización de barrios. Un exemplo é a carencia de alugueres anuais para familias por culpa de Airbnb e outras plataformas, xa que os donos dos pisos obteñen máis beneficios alugando os pisos aos turistas antes que a unha familia, o que fai que estas familias véanse obrigadas a desplazarse, xa que é imposible ter que pagar 80 euros por día por un piso. E non é unha exageración, que aquí en Ribeira hai moitos destes casos, que alugar unha casa ou piso no centro non baixe dos 400 euros por día, que é insostible e exagerado. As casas turísticas, o seu desenvolvemento cada vez vai a máis, e un exemplo é Vigo, que presentou un aumento do 70%. Moitas grazas. Como xa falei anteriormente, o desarrollo de infraestructuras é un punto positivo. A cidade da Coruña presenta unha estrategia turística programada para o 2025, enfocada na cultura galega e en unha ampla oferta de eventos relacionados coa nosa cultura. Isto tamén se fixo en Lugo, co seu Caudal Fest en 2024. Isto trouxo moitos turistas que, ademais de disfrutar do festival, disfrutaron da cidade de Lugo. Ademais, o turismo axudou ao recoñecemento internacional. Moitos periódicos británicos falan de que Galicia é unha xema oculta en España, destacando a súa paisaxe verde, o seu clima temperado e a súa rica gastronomía.
Isto fixo que un maior número de británicos viñesen a visitar a nosa Galicia. E isto é un punto positivo, porque que máis persoas coñezan a nosa comunidade é algo realmente bo. Outra das cousas das que quero falar é a destrucción das Illas Cíes. As Illas Cíes é un dos espazos naturais mellor cuidados de España, e nós en Galicia temos a suerte de telo. Ha ganado premios por ser as mellores praias do mundo en numerosas ocasións. O seu cuidado non soamente fíxose por os turistas, tamén se fixo pola xente galega, porque ao final, se permitimos que tanto nós como os turistas destrocen os espazos naturais, a nosa identidade vese perdida, pero non soamente por culpa dos turistas. Ademais, moitos destes turistas o que queren conseguir vendo estes espazos non é estropealos, ao contrario, é disfrutar deles. E moitos das persoas galegas que van a estes espazos o que fan é pescar como se facía anteriormente ata que se prohibiu. Ademais, quería falar da miña cidade. Pontevedra é unha das cidades con un dos mellores cascos antigos de Galicia. Está moi ben conservado e invito a todos a que veñades a coñecelo. O casco antigo non vese para nada afectado coa chegada de turistas. Os edificios están exactamente como hace 40 anos e máis. Por exemplo, nalgúnas casas da Zoa Vella de Galicia vese como os arcos de pedra están pegados con cunchas como se facía anteriormente, e iso non se ha cambiado porque é parte do noso patrimonio como cidade e parte de Galicia, porque é tradición e non se viu afectado para nada por culpa dos turistas. Ademais, en Galicia está prohibido, en Pontevedra, está prohibido totalmente reformar as casas da Zoa Vella. Por exemplo, se ti queres comprarte unha casa ali e a queres reformar, está totalmente prohibido, non podes facelo porque é patrimonio. Moitas destas persoas non lles permiten ampliar as escaleiras, non lles permiten abrir ventás, porque ao final esas casas son parte da cidade e son unha cousa moi representativa de nós. Por eso creo que non se ven afectadas polo turismo. Ademais, na Zoa Vella hai poucos hotéis realmente e non se ven demasiado afectados por os turistas. Tamén dixestes que nas zoas galegas nas zoas de Pontevedra hubo unha gran masificación de turistas. Eu, como pontevedresa, podo dicirvos que tampouco é exagerado o número de turistas. Quero dicir, nas áreas nocturnas, a maior parte de persoas que están ali estropeando, tirando botellas por o chan, son persoas galegas, non son os turistas. De feito, moitos dos problemas xerados en canto a violencia son de galegos contra turistas, por mero efeito de ser turistas, ou seja, non ten ningún tipo de culpa e ademais axudan a nosa economía como cidade e supoño que no resto de Galicia tamén axudan a economía como comunidade. Boas tardes, chamame Marina e hoxe veño aquí a facer unha conclusión, un resumo de todo o que debatimos en contra de que o turismo masivo en Galicia é un problema. Non, sí, é un problema. Para empezar, o turismo masivo en Galicia non só é bo, senón que tamén é esencial para o desenvolvemento económico, cultural e natural da nosa rexión. Cunha xestión adecuada podemos maximizar os seus beneficios e conseguir que tanto os visitantes como os residentes podan gozar da nosa comunidade. Como falaches antes da nosa cidade, que é Pontevedra, falando do casco antigo, é mentira, xa que o noso casco antigo é un dos mellores de Galicia porque está moi ben cuidado e, como dixo a miña compañeira, as casas que teñen moitos anos non poden volverse a construir ni modificar, xa que son patrimonio de Pontevedra. Tamén teñen, as cidades non polos turistas, non son moi contaminantes, xa que están moi limpias e son moi ben cuidadas. Por exemplo, Sanxenxo investe moitos cartos na limpeza, por exemplo, aínda que haya moitas festas e moito todo, a policía multaría as persoas que viran a xente con botellas ou tirando lixo pola rúa.
tamén para rematar este debate, quería falar de que o turismo, se é controlado, podería haber unha masificación sen que houbera problemas en Galicia. Moitas grazas. Bueno, chamome Delia, por si non recordades, e veño facer a conclusión final do que, bueno, foi este debate realmente. En vista ao anterior e aos distintos puntos expostos neste debate, podemos decir e podemos afirmar que efectivamente a masificación turística é un problema en Galicia e que esta é real. Aínda que os nosos contrincantes expuxeran algúns puntos como que é un motor económico que, según dicen, está controlado, non é totalmente certo. Esta promoción realmente que fai os gobernos é simplemente interese económico. Non podemos esquecer e ignorar o que nos afecta directamente a nós. Pensemos no noso patrimonio natural, nas nosas praias destrozadas. Pensemos nos nosos monumentos, aquelas pedras, simplemente pedras do monte que están sendo pintadas por simple pasión, que sí, que poden non ser turistas, pero tamén poden serlo. Tamén non nos podemos esquecer da nosa apreciada lingua. Si xa nós non utilizamos e temos o malo costume, cando os turistas chegas, nos incentivamos a cambiala, porque somos así, queremos hacer sentir ben a todo o que chega ás nosas terras, entonces cambiamos hasta o noso idioma para facerlos sentir queridos. Como pode ser eso? E como pode ser que non lo devolvan desa maneira? Tamén, o encarecemento da nivel de vida é real. Solo é necesario, meterse nunha páxina de aluguer de pisos ou ir á panadería a comprar unha barra de pan. Sí, existe a inflación, pero unha das causas da inflación é o turismo. Tamén, a sobreexplotación dos pisos turísticos é máis que real. En 2024 rexistráronse, a raíz do Instituto Galego, 21.000 pisos... perdón. Dis que o galego pode perderse... Que en la conclusión... Creo que non se poden facer preguntas. Claro, non se poden decir preguntas. Vale. Registramos 21.000 pisos turísticos fronte 900 hoteis. Isto non está regulado. O que está a pasar en Galicia é só o comezo do que pasa noutras moitas cidades. Como creedes que empezou Venecia? Como creedes que empezou París? Todos empezamos do mesmo xeito. Non se trata de rexeitar o turismo, senón de coidar e defender o que é noso. Moitas grazas.